tal, señoras e señores? Son as 6:35 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Estamos a luns despois de uns días de descanso. E luns nos que imos cociñar. Ainda non nos seguides nas redes sociais? Mal asunto. Moi mal. @Voltas co Prato e están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. E hoxe tamén con dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Bueno. Antes de nada, ahora que estades aquí, quería darte as gracias a Ro por estar aquí connosco o Benres, que sei, estiven vendo un pouco. Ademais, estaba aí no festival, estiven vendo un pouco. Daba gusto estar con unha persona inteligente. Verdad? Por fin. Xa pasáchelo ben, non? Quer dicir, atendeute ben, todo ben, non? Non se meteu comigo. Non se meteu contigo? No. Nada? Nada? No. Por moi mal, Rocío, iso hai que facelo neste programa. Un pouco, pero con educación. Vale. O sea, que ela métese con estilo. Claro, non como a ti, que tienes abulto. Bueno, Rocío, un bico enorme, moitísimas gracias por estar aquí, de verdad. Dáchesme un día de descanso e agradecer toda a vida. Bueno, como estamos a luns, imos cociñar e imos ver que nos trae Socorro e Camariñas. Ola, son Socorro de Camelle. Vamos dar unha receta dun libro que teño eu na casa xa fai moito tempo, de Álvaro Cunqueiro, embelesos de patacas. E agora vamos facelas. Cosemos as patacas coa piel. Os de cocidas non hai que quitarlle a piel e machucales nun bol e despois poñerse as 6 yemas de ovo, a cucharada de anís, a cucharada de canela, o miolo do pan ben chupadiño no viño e iso mezclase todo. Fanse bolas, van a unha sartén con aceite. Despois de fritas, póñese un azucriño. Tan riquísimas, pero riquísimas. Un saludo para o meu pueblo de Camelle. Un aplauso para a xente de Camelle, que está tamén con nós, que hoxe na Voltas co Prato. Dicía Socorro que trae unha receita de Álvaro Cunqueiro. Nós somos moi fans de Álvaro Cunqueiro no programa, porque ten eses libros, era un gran gastrónomo, ademais de literato das letras galegas. É un libro que eu creo que hai en moitísimas cociñas de Galicia. O libro de don Álvaro Cunqueiro, Cocina Gallega. Que é o que teño eu tamén. Que creo que Xulio, atención, vai ser, non é que vai ser guiado, é que se vai guiar pola receita de Álvaro Cunqueiro. Hasta teño aquí o POSIT. Aquí lo está. Embelesos de pataca. Embelesos de pataca. A ver, espera, para que se ve. Mira, embelesos de pataca, aí está. Está o libro de usar, Ben cachuleta, aí ve a xente na casa, ben cachuleta e vai no facer tal cal. Tal cal, pero, bueno, voy a dar aí un par de matices. No, un par de matices, simplemente un par de aromas diferentes, pero vai ser tal cual. É unha receita un pouco curiosa porque é unha receita doce de pataca. Doce de pataca. Non é salgada. Así que veremos que lle sae a ver o que sale. A don Xulio Mato. Non sei se o fará. Eu creo que tan ben como Socorro vai ser difícil. Pero vai no intentar, el. É a nosa queridísima Begoña Ollos Dorados Vázquez. Que tal? Pois eu... Tú con que acompañas as patatas normalmente? Contigo. Comigo non. A ver, con xamón, con ovos, con... Pois xa está, por xamón e ovos. Vas de botar xamón e ovos? Sí, e con queixo, non teño botas queixo. Sí, claro, tamén. Pois vai estar guai porque te vai estar no recheo. Vou fazer unha patata rechea de queixo. O sea, tú vai ser salgada. A miña vai ser salgada, sí. Hoxe sí. Queixo... Queixo, xamón e ovos. E pataca. Pois, señoras e señores, cociñamos pataca. Hoxe, no Voltas co Prato, unha 12 e outra salgada, marchamos con don Xulio Cunqueiro Mato. Veña. Eso é moito. Iso é moito dicir, Iso é moito dicir, pero hoxe vas intentar homenaxear a Socorro e a Álvaro Cunqueiro. Eso é. Pois mira, o primeiro de todo... Vamos alá. Bueno, temos as patacas que están asadas ca piel, vale? O sea, asadas, perdón, cocidas ca piel. Empezamos ben. Sí. Pedazadas cocidas. Mira, que vou facer aquí, teñen a pel, teño un trozo de pan, hai que quitar o miolo, e bueno, desfacer un poquinho aquí, e vámoslo mollar. Oh, que curioso. Cun poquinho de viño doce. Oh. Necesitamos, bueno, facer o primeiro de todo porque necesito que este ben enchoupado, vale? Porque os embelesos de pataca, eu que non teño nin idea, en que consisten? Mira, o embeleso ven ser, o resultado ven sendo como se fora parecido a un buñuelo de pataca. Ao final é unha masa de pataca aromatizada, bueno, que leva ovo, leva azúcar, leva unha serie de aromas, e o resultado é unha pasta que vamos fritir. Vale. O sea, é unha receita que ao mellor parecenos moi moderna, pero non. Claro. Ten moitísimos anos. Sí, porque a ti dinche pataca doce, igual te vas as modernidades da cociña actual, da cociña molecular, pero non, ben ves que non. Botámoslle así, sin medo. Viño doce. Viño doce. Como arrecende o viño, Sí, home, se irá a recende a taberna. Sí. A recende a taberna galega de toda a vida, verdad? Por eso, mira, aquí vamos a botar unha pouquiña canela. Moi ben. Un pouco de canela. Sí, pois 12 sí que vai ser, Viño 12, canela. Claro, que 12. Moita dozura. E uns pouquiños anises moídos, vale? Que chulo.
Isto tamén lle vai dar un toque. Que chulo. E hasta aquí temos a Cunqueiro, vale? Vale. Hasta aquí foi Cunqueiro. Agora, ata aquí respecto ao Cunqueiro. No, para que vexas que eu vou ser bastante respetuoso ca receita original, eu simplemente lle vou relar ahora un poquinho de limón e un poquinho de laranxa, porque considero que lle vai dar un toque agradable aí, Así, vale? unha citricallada, como Sí, digo. un toque... Un toque cítrico. Vale. Un pouquinho só, Que non moito. de cada, pero mira como recende xa. Ves como cambio, vai dar un poquinho de frescura. Ah, pero sí que recende moitísimo. Sí. Pareces un pouco merche. Ti miras moito os libros de receitarios que tes na casa ou non? Sí, Sí? porque teño moitos, e sobre todo ahora cas nenas, as nenas que queren empezar a investigar un poquinho na cociña, Ah, que guai. gustalles a elas cheire, por que non facemos isto? Probamos a facer isto outro. Que guai. Entón é moi divertido. Mira, aquí teño o miolo, Sí. o viño doce, os anises, A reladura de limón. a reladura de limón, E a de laranxa e a canela, vale? A ver, amigo. E ahora vamos, isto vámoslo engadir aquí teño 6 yemas, vale? E son xemas na máis, Son xemas de Non ovo, hai eso. clara aí, é solo xema. Entón isto vamos a Vale. mesturar todo. Bueno, Isto vai ser o que llevamos a engadir despois a nosa pataca. A pataca. Vou botar un poquinho de azúcar tamén. Cunqueiro non lle bota azúcar aquí, sí. vale? Pero eu vou botar. Pero ti sí. Sí. Por qué? Pois porque me dá gana. Estuvo bonito que dixo que iba a seguir a receita, pero despois se dixo... No, pero dixen que lle iba a pegar... Ti tamén fíaste de Xa, calquera. tamén tes razón. Bueno, entonces con isto facemos unha pasta como ves. Sí. Ves que lle botei solo unha cucharadinha, Sí, na máis. Era, Isto ademais, vamos a era deixar azúcar aí. moído, non? Era azúcar moído. sí. E agora o que vou facer é ir pelando as patacas e botando para aquí. Moi ben, pois, mentras tanto, vamos ver a Begoña Vázquez, porque parece Xulio xa me quere botar daqui, así que marchamos con Begoña Vázquez. Veña, imos solo. A ver. Que tal? A ver, mírame os ollos. Que ollazos, Ten os ollos hoxe... Estou fresca. Está fresca hoxe. Fresca de luns. Fresca de luns, como unha leituga. Home, claro. Vale, que vas facer ti? Unha pataca rechea. A ver tú, Estou ben, estou mellor eu. Non, pero estou ben. Non? Sí. Ou teño mala cara? Teño mala No, cara? estás ben, estás Non me guapo. agobies, teño mala cara. No. Queres hipocondríaco? No, un pouco. Ai, menos mal. Vale, entón, pataca cocida. Ten cuidado, non te arrimes moito que está quente. Sí, non, xa vexo. Mira, pataca cocida, vale, deme ser sobre unhas 6 pataquiñas así medianas, tirando máis ben a pequenas eran. Moi grandes non eran. Non eran moi grandes, non. Vamos a botar uns 50 gramos de manteiga. Vale, vamos facer así como unha pastiña para que por nos deixe dar forma. Voulle dar forma así como de tortita e vou rechear co queixo. E por vou pasar na plancha con outra parte exactamente igual. Como calculaches Vale. os 50 gramos de manteiga? Xa dixen que teño visión de báscula. No. Tiro e digo, veña, 50 gramos. No, Onde eu creo que equivocar? a barra de 100 cortaches pola mitad. No, eran así, ó. Bueno, xente da casa, por favor, que nos chame 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato, chamade e comentádenos como facedes vosas patacas, porque incluso fixemos con Merche unhas patacas tamén asadas ao forno. Queremos saber que receitas facedes vos, e se facedes a receita de Cunqueiro tamén non lo podedes contar no teléfono do programa. E recordade, repartimos 100 euriños, 50 dunha vez e 50 doutro. Sabes que molaba tamén que nos contaran receitas de sobremesas con pataca. Tamén, sí. Porque estaría guai. Sí. A ver, que hai alimentos que se poden usar tanto en doce como en salgado porque eles propios non son nin doces nin son salgados. Hai patacas que depende das variedades tiran máis a doce e outras que tiran, por exemplo, máis a farelo, Cal non? é a fariña. variedade que usamos en Galicia así que tire máis a 12? Das que se usan habitualmente. Ao mellor unha desiré, é Unha bastante desiré. doce. Sí. Vale. Aquí normalmente a diferenciación é entre fritir e cocer. Doce e salgado non é tanto, pero, por Xa. exemplo, se vas a outros países sudamericanos, sí que distinguen moi ben. Utilizan Hai moita moi- máis variedade que aquí, Claro. utilizan, sí. Utilizan moito a dozura da pataca, non? A Mona Lisa tamén unha patata un Lisa. poquinho máis doce. Por exemplo, eu o que estou usando pois é unha Kennedy. Os nomes son boísimos todos, Sí, A tamén. Kennedy, Normalmente a son Desiree. nombres de muller. Sí. Está guai. Sí, Kennedy. Bueno, Kennedy é un Kennedy. pouco... Kennedy non é. Non é. É Kennedy. É Kennedy. Pero aquí chamamos de Kennedy de toda a vida. Bueno, imos ver que lle parece a nosa convidada do día de hoxe. Que pase, por favor, Socorro de Camariñas. Un aplauso para ela. Perdón,
perdón, que xa me están berrando os do público, de Camelle. Camelle. De Camelle, sí. É que dixen, é que non ves, eu digo... Porque Camariñas é o ayuntamiento, non pasa nada. Xa, a mí Por é eso que non ten eu de chapa. verdade, eu co dos localismos non me quero... Bueno, No. non pasa nada. Porque a xente xa me estaban berrando os teus compañeros de Non público. ves, vistes, mira, pero vamos a ver. Ai, home, dilles algo, Pero vamos a ver, dilles somos de algo. Camelle, eso sí, Venga, a verdad sí son é de dita. Camelle. Pero o ayuntamiento é Camariñas. Pois vamos ver a Xulio, que de Camariñas non é, pero sabe cociñar un No, pouquiño. pero Tira sabes, para- conocemos, vamos a ver. verdad, Xulio? Sí. Sí. Hola, Socorro. Nos conocemos. Este vai che facer os embelesos, este sí que vai... Home. Mira, Vai encanta bien. a idea que tiveche de mandar esta receita porque a verdade é que está moi ben investigar e descubrir estas recetas que nos parecen tan modernas, pero que en realidad son antigas. Porque ti non sabías dela, Xulio? No, Ah, que curioso. E mira que fáciles son, verdad? son sencilliños. Mira, eu teño aquí xa todo o tema do viño, co pan e Ah. as xemas. E aquí, bueno, aromatizar un poquinho máis. Se miras como recenda, reciben un poquinho de limón e a laranxa. Sí. Vale, botei un poquinho de azúcar porque con queiro na receita solo lle bota ao final. Si poñiñas por riba despois de que están fritir. feitos, sí. Pero eu por darlle un toquiño así máis doce, botei un poquinho aí e outro poquinho aquí para armagar Ah, a botaxe aí Moi ben. tamén máis a pata. azúcar. Aquí, pero unha cullera aí Ela e é máis outra cullera lista, que aquí, ela ten outro machacador. Ela, verdad? Claro. É que ela está Claro, aquí, sabes que pasa? Que ela é moi está lista. machacando co garfo. No, ela Debe ten- ser que a son- muller ela aquí ten é un só, que machucador. sabe máis forte. Claro, no, tamén. o que ela che- Ela tamén está co O garfo. que ela chegou antes, sí. Ou porque chegou antes aquí a colleuno, claro. No meu pueblo chámanse tenedores. Sí, bueno. A ver, a mí gustoume como dixe, que además non dixo tenedor, dixo tenedore. Tenedores. Tenedore. Claro. Tenedore. En Camella é tenedore. Eso. Na mitad de Galicia Bueno, tamén, pero bueno, en Camella É a cullera, a cullere. é cullere. Socorro, Cullere ou se cullere? atopas algún grumo é polo tenedore, vale? Moi ben. Todos polo tenedore. Por eso, porque eu traballo ca ferramenta que me dan. Sí, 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 está claro, está claro. Hai que ser está claro. sofridos, son. Claro. Non pasa nada. Mira, No, pero agora ben, o que vou facer é, voulle botar Integrar isto iso. que tiñamos aquí e vou integrar. Entón vamos ter unha pasta que despois vamos fritir. Bueno, estou alucinando co embeleso de pataca porque nunca o vira, Pois sí. Socorro, na vida. Cando Pero probes mira, verás recende moi ti que ben, bota. A recende Está moi bo. ben. Hombre, E ti crees que o de Xulio vai estar ben? o de Xulio vai estar genial. Sí. Gracias, Socorro. Penso que Estás sí, seguro? Si, coa pinta que ten, está bo, xa está bo así. Bueno, eu non estaría tan seguro. No, ti porque ti nunca estás sí, seguro. sí, que Porque está bo, é que está sabes que pasa, que buenísimo. él nunca está seguro. Ai, non, De min pois no. mira que iso é un pecado, Tema amargado. O que non é? Oh, non estar asegurado, segurado non. Asegurado. O non ter... Asegurado, creo que estou asegurado, non, xa, Ai, estou asegurado, ai, estou eso- asegurado. eso creo había estou- que verlo, Creo que estou Eso asegurado, había que verlo. Ah, o Sí, xefe bueno, di que sí, que estou asegurado, pero vale, vale. non estar seguro tamén é... Xa, non, eu seguro estou seguro de que gañe Begoña. Ai, eso depende. Eso depende de ti. Eso depende de ti. Depende de ti. Bueno, Socorro, Depende vamos de ver, vos gustos tamén. vamos ver a Begoña, veña, Vale, deixamos aquí a Xulio e vamos. marchamos con Begoña Vázquez. A ver. Hola, Begoñiña, que tal? Ti estás que seguro? estamos. Ti estás seguro? Seguro? Sí. Sí, eu creo que por ti cobran. Podería ser tamén, Ponche dar unha paga Bueno, por ti. conte aquí a Socorro que vas facer Mira, ti. teño cociño unhas patatas, unhas 6 patatas, e vou Sí, facer sí. unha proposta salgada. Vale, xa sei que non é igual que a túa, pero é para enseñarche a facer outra Bueno, cousiña. sí, ten Entón, o que que ser vou facer cambiado. é como unha tortita así rechea de queixo e voulle poñer a pataca por abaixo e por arriba. E o que fixen é unha pastiña con esas 6 patacas, un poquinho de sal, un poquinho de pimenta, un pouquiño de fariña de miño, hasta que queda así, unha pasta que xa se ve que está maleable. Mira que ben se fai, mira, Mira mira, que mira, ben mira, está mira, esta mira. masiña comparada ca de Xulio, Bueno, calamo que te empeza Perdona. enseguida o pode facer ben. Ai, Dios mío, que Eu digo. estou fastidiada porque Ai, Jesús. Xulio co chocolate... Estou... Xulio. Tens un machucador, Xulio? No, xa está, xa está. Estás seguro? Ai, o No, chocolate non estou tamén seguro, me pero gusta. xa está. Julio, a mí o chocolate tamén me gusta. Tamén che gusta? Sí. A ti hai algo que non che guste? E De non, comer, digo. Non, a mí gustame todo. Sí? Sí, yo. Pero eu hai cousas, por exemplo, que non me gustan ou que como así de menos gana. Ti non? Bueno, Pouco hai que comas ti con menos gana. depende, sí, depende. Mira, fago así, con esta... así. Mira, esta me sobra un pouquiño, Ah, que metiste non o nos quero queixo no tan medio. grandes. Vale, Aí vale. teño o queixo no medio. E agora péchalo. Entón, agora pecho. Ah. E o que vou facer é, ao hilo plancheando, xa se vai ir derretendo o queixiño dentro. Eso ten moi boa pinta, A ver se lle gusta. E me parece máis que es deste lado que daquel. Pero ti eres máis daquel xa. Non sei Bueno, ainda, xa pero veremos. vamos a ver, oh. Socorro, tenche que preguntar antes de sentarte cal dos dous crees que che pode gustar máis. Ai, así é secas. Así é secas. Eu que sei. A ver, pode- Mira, os dous están bons. Hai que probalos para Hai que sabelo. Xa está. Ou podes tomar un de primeiro prato e outro de sobremesa. Tamén.
A mellor gustan os dous, xa veremos. De todos os xeitos, agora Socorro ten que ir á zona de sufridores e despois volvemos te chamar, vale? Pois vamos sufrir. Un aplauso para Socorro, de Camelli. De Camelli. Non quero que se enfade conmigo. Que, amigo? Non, como me botaches de menos o Benres, que non me metín contigo, Sí. pois métome hoxe. Ves hoxe, non? Veño hoxe cargado, veño Descargado. cas pilas cargadas. Descargado como viernes. Sí, exactamente. Vamos alá, María José de Foz, que tal? Boa tarde. Hola, guapo, boa tarde, como estades? Bueno, Ben? así, María José, vouche dar un aplauso para María José porque Así. empeza a semana ben. Empeza a semana ben. Como ten que ser. No, María José, así dá gusto empezar a semana. Despois dun fin de semana no que estuve pois ausente, digámoslo así, que che digan o luns que estás guapo, eso é o mellor que che pode pasar. Gracias, María José, gracias, de verdade. Hoxe estás pletórico. Estou pletórico. Contame, María Bueno. José, eres de cociñar con pataca ou non? Sí, son de cociñar con moita pataca. Con moita. Sí? É como Poñería pataca a todo. É como che gusta máis a pataca a ti? Pois a verdade é que emocioneime moito hoxe ca receta do Xulio, porque o meu avó, que era de Foz, de Mondoñedo, xugaba moito con Álvaro Cunqueiro. Bueno. Que me dis? Sí, o que oyes. Que me dis? O sea, que xogaba moito a que as cartas ou... Sí, no, xogaban de pequenos. Xogaban de pequenos, vale. Xogaban de pequenos, sí. Vale. Que guai. Pues Pois mira, viñeron daí os que embelesos. Álvaro Cunqueiro era de embelesos de pataca, polo que estamos vendo. Pois sí, pois fíjate, eu se ve que heredei este gusto pola pataca. Heredáchelo de Álvaro Cunqueiro, de teu avó, e agora pataqueira de por vida. Xusto, de por vida. Bueno, María Pues José, que ben, María José. Graciñas, Xulio. cal das dúas receitas crees que che pode gustar máis? Pois as dúas gústame moitísimo. A ver, a de Begoña resultame máis coñecida, imos decir. Claro. E a de Xulio un pouquiño máis original. Pois sí, Gracias, pero mira, María Unha faría de entrante ou de primeiro e outra de postre. o que falábamos, que ao final temos patacas para todos os gustos. María José, moitas grazas por chamar, de verdade, un bico enorme. Gracias a vos, que non falta pataquiña galega, por favor. Que non falta pataca galega e xa sabes que podes vir ao programa cando queiras, vale? Aí estarei, que teñades unha semana pletórica todos. Igualmente, Moitísimas María José. gracias, María José. Moitísimas gracias, de verdade, un bico grande. A pataca que se empezou a cultivar hai 8.000 anos en territorio inca, na zona alta dos Andes, pero sería moito máis tarde cando aprobaron os conquistadores e hai só 5 séculos que chegou aquí a Europa. Ao principio non lle fixamos moito caso, pero cando por fin aceptamos este tubérculo nas nosas cociñas, empezamos a facer probas de como comelo. Quen podía imaginar que cocido, asado ou fritido estaría tan rico? Aos poucos fomos probando novas receitas e alá polo século XVIII Parmentier propuxo facer un puré de pataca e aínda hoxe estamos dándolle as gracias a ese señor. Outras das receitas que inventaron cociñeiros e gastrónomos foron quedando algo esquecidas, como estes embelesos de pataca que fai hoxe Xulio. Veremos se esta especie de bolo de vento nos deixa embelesados ou todo o contrario. Eu creo que vai estar moi rico. Vos tomade nota e se queredes máis detalles revisade o que... A ver, que tedes que revisar? Vou non repetir, as nosas redes sociais. @voltascoprato, aí están todas as receitas que facemos e agora imos ver como vai a pataca rechea de Begoña Vázquez. Veña, beco. Mira, ves? Ala. Así quedan os boliños e o queixo está dentro. Vale, entón o que vou facer é vou nos ir colocando na plancha. Que non se pode facer con que a se pataca? embañen. Porque aquí se pode facer de todo. É que eu xa fixen de todo, creo que gas patacas. E que hai tanta receita. Tortilla, puré, fritida, asada, Sí. rechea. Churros. Embelesos. Gofres. Churros de pataca, gofres. Sí. Podemos facer de todo. Podemos facer de todo. A verdade que- Hasta a pel fritida Sí. está boa. Se a limpamos ben e a secamos pel. ben, a pel fritida está moi boa. O sea, non comer as patacas coa pel como fai moita xente. Non, quitar a pel das peladuras, se están ben lavadiñas e tal, ben fritas, quedan hasta crujientes e sufladiñas. Hai nas que secar moi ben. Comprometeste a facer eso un día aquí no programa? Sí, Sí. sí. E se non están boas? Se non estar vos, tirarme das orellas. Pois eu tamén che tiro a ti. Vale, perfecto. Entón, agora estalas fritindo por dentro levan queixo. Sí, por dentro levan queixo, entón levan un ratiño para que se fritan ben, para que se quede unha capiña dorada. Ajá. E despois voulle poñer un ovo frito e un poquinho de xamón. Porque por dentro o queixo tamén se ten que fundir un pouco. Claro, o queixo tense que fundir. E o que quero tamén é que teña unha costriña. Esa costriña crujiente. Oh, que rico. A ver se gano, a ver se convenzo. Aunque con chocolate... Con chocolate velo fastidiado. Teño non? fastidiado, teño moi Aquela- fastidiado. É que Socorro mete... Chocolate frito,
que vai facer? Socorro meteuse moito conmigo, porque tiraba moito por ti, pero ela tiraba un pouco por Xulio, verdad? Claro, a ver. Hai que decirlo. Sempre hai un preferido, sempre ten que haber un preferido. Que lle vamos facer? Despois a ver que é o que pasa, pero Socorro de primeiras parecía que lle gustaba un pouco máis Xulio. Si cada o mellor socorre máis de 12. Ao mellor. Non sabemos. Despois preguntaremoslle. Claro. Entón, o xamón... Estou aquí, estás falando de mí, Sí, estou estamos aquí, falando de ti, pero ti como se non estiveras, Xulio. Xa, xa. Ti como se non estiveras, non te preocupes. Nós seguimos aquí O xamón, con voulle poñer algún así. Xamón. Vale, un Aí. pásalo pola plancha. Podemos meter o que queiramos, sabes? Como se non lle queren meter, como se non queren meter nada. Pero Vale. Poderlle meter chourizo, poderlle meter carne, poderlle os restos dun guisiño de polo, poderlle meter o que queiras. Que rico. Agora voulle poñer isto para que se me queden planchaos. Que é iso? É un aplastador. Unha... Pero valeche cualquier cousa que teña peso, Ah, vale. unha vale. lata cunha pedra dentro xa che vale. Ah, vale, déixalo así. Claro, xa está. Vale. Moi ben. Pois deixamos a Begoña aquí prensando o seu xamón. O xamón. E marchamos con Xulio. Veña, imos aló. A ver, Xulio. Bueno, pois eu estou fritindo xa os meus embelesos. Embelesos. Mira, fixadevos os embelesos e ten aí xa chocolate. Como sabe, Estou derretindo chocolate. E aquí por este outro lado teño un poquinho de crema de queixo que acabo de batir. E agora engadinlle un poquinho de azúcar moído. Isto sirve para acompañar calquera sobremesa, neste caso, incluso froita, que ti non sei ser moito de froita. Sí, Non? gustame moito, sobre todo a de verán, Sí, non? A de verán é que máis me gusta, sí. O problema é que normalmente me comendo. Sí? Como cuarcereixa, sí. Paste comenda despois, Claro, problemas no paraíso, despois. tens que ir a nadar despois. Hai que ir a nadar. É o gimnasio. Entón, Bueno, entón mira, vamos a ir sacando xa. Sacamos os Estes primeiros están embelesos. doraditos. Como ves? estamos repetindo moito o nome da receita, Embelesos. Como? É que non é un nome moi común. Pero como é? Son uns... Embelesos. Pregunta de concurso. Como se chama a receita que fai hoxe Xulio? Embelesos de pataca. Embelesos, que encha así a boca, que encha a boca, embelesos de pataca. Embelesos. 664-4834-19, chamade ao voltas co prato porque temos os primeiros 50 euros da semana, Así que, por favor, chamade, porque repartimos cartiños se nos decides embelesos de pataca. Embeleso. No, con que digan embeleso, non? Con que digan embeleso. Pero se din todo embeleso de pataca, mellor. Mira, queres ver como Pasou quedou? de mí. Queres ver? Estaba pensando. Estaba pensando. Estaba mirando como quedaron embeleso. Ala. ¿Qué te parece? Moi chulo. Quereslo probar? Arrecende ben? A recente 12. Sí, verdad? Pues mira. A ver, dame un cachiño, pero que te fresquiño, Que non me queime, Claro, fresquiño, que ven de fritir. Vai estar fresquiño. A ver, que non me queime. A ver, pues morde mira, para non queimarse hai que morde que apunte os dentes. Así. Está me timando. Está bo. Está bo, O non? chocolate está moi bo. Okay. O que pasa é que queima un pouco, Xulio. Sí, pues pausa aquí. A ver, pelos dentes negros. Sí, parece lo cuñado. Deixou uns dentes negros, creo. Sí. Está un pouco negro. Sí. É o que hai. Sí. Que? É o que hai, así. Aí vai. Se chamara outra vez a señora que chamou, xa non está Xa non me guapo. diría, estás guapo. Bueno, é o que hai, non pasa nada tampouco. Bueno. Entón, en Bueno, vez de pataca. Deixámonos fretir hasta que vayan dourando Oh, así. sí que están ricos, Xulio, de verdad. Está rico, ¿verdad? Queiman, pero están ricos, sí, Bueno, sí. hai que esperar que atemperen un pouquiño. Moi ben, moi ben. Entón vamos dar un toquiño de chocolate, despois botaremos de azúcar a glas. E mentras tanto, imos repartir cartiños. Julia de Ames, que tal? Boa tarde. Moi ben, moi ben. Como estás? Vexo que ben, non? Sí. Hola, A ver. Tocaya, que tal? Hola. A ver, Julia, eres pataqueira ou non? Sí, sí, gustanme moito as patacas. Pero como che gusta máis? Bueno, de todas as maneiras, Eu como as patatas de todas as maneiras, gustanme moito, moito. É que hai xente que, por exemplo, a cocida non lle fai moito chiste. Bueno, cocida non me gusta moito, gustanme máis fritida, pero cocida tamén a como. Ah, bueno, vale, cómela de todas as maneiras. E supoño que queres tamén 50 euriños para levar pa Ames. Home, supoño, Pois imos alá. Como se chama a receita que fai hoxe Don Xulio Mato? Ui, quedou, Ui. No, creeme, cale non é de patatas, con fritidas, Sí, no, pero como se chama a receita que fai hoxe Xulio? O nome da receita é algo de pataca. Pataca con... Ai, agora No. se de meter eso diante. No. Non? Non me digas iso, é unha receita de cunqueiro. Sí. Coñecida, que se chama Ai. En que, home? Dime, vamos unha pista. Si, dame... Queres que cho diga xa? Non hai pistas máis das que damos xa. Julia, Que? Julia, de verdade, non che podo dar os 50 euros, pero sí que che podo pedir que volvas chamar.
Ai, pero que eran? Patacas como, home, por Dios. Eran embelesos de pataca. Embelexos de patacas. Ves, vaya. Embelexos, embelexos. A pista era boa, verdad, que che dixen? A pista era boa. Claro, embelexos de pataca, home, vai, Bueno, por Dios. Bueno, sinto moito, Julia. Nada. Ti chama cando queiras e podes vir ao programa cando queiras, vale? Vale. Veña, Mico. Chao. Chao. Aloguinho, chao. Que pena. Vaya. Que pena, mira que dixemos. Non era fácil tampouco, pero... Pero dixémolo. Deixamos a Xuli fritindo, vamos con Begoña, veña. Begoña Vázquez, Mira, xa rapidísimo. Xa estás? Sí. Mira, que chulo. Que ben lle están quedando estas patacas que bonitas recheas. están. Mira, douradinhas. Mira, xa está aí, Como mira. rezuma o queixiño por fora. Mira o queixiño aí, ó. Mira Ese que guai. queixo, por como rezuma, só pode ser dun sitio. De Arzúa. Tú? Exactamente. Isto tamén o podo probar eu despois, non? Sí, isto pódelo probar. Sí, non vai haber Sí, problema. voute ningún. deixar. Vale, moi ben. Pois, mentras tanto, vamos falar co público do Voltas co Prato, a ver que nos conten. Veña, imos alá. Venga, marchamos. Non sei onde teño o micrófono, pero bueno. Por aí estará. Está aquí. Socorro! Que tal, como estás? Eu ton ben. Como estás? Eu ton como un reloj. Estás como un reloj? Estás como un reloj? E mirando para estes de cociñeiros, mellor aínda. Estás contenta, eh? Mira que fino, mira. Mira que finura este Julio, mira. A ti gustache, Julio, verdad? Non me... No, non digo que che guste, digo que gusta a súa receita, a súa forma de traballar. É moi fino traballando. Xa. É moi fino. Sí. É moi delicado. É delicado, non? É moi delicado. Sí. Bueno, A ver, que van estar boas as dúas, Sí. Espérate, Van estar Julio. riquísimas. Aquelas pa comer, pa fartar, a estes despois. Eu creo que aquí hai moitos actores de Julio, polo que estou escoitando, Aquí as túas amigas de Capelli tamén. Hombre, Xa. elas tamén teñen ollos. O sea, que non era a receita. Non era a receita. A que en que- Camella e en Aro hai unhas patacas moi sabedoras, nas hai no mundo como elas. Entón son as patacas ou Julio? E tanto relleniñas como esta. Que millor. Tens razón, Que Socorro. millor. Pois prepárate, porque vas probar a receita de Xulio. En nada, vale? Ai, eu penso que me vai, porque me gusta moito dulce. Eu sou moi dulceira. Un aplauso, por favor, para Socorro, que é maravillosa. Marchamos con don Xulio Mato. Dulceira, Ti xa este dá igual o que cociñe xa. No, da igual que cociñe, non. Non me quites mérito, No, non me quites mérito, ti. Hombre, me quites mérito que... A ver, ala, que chulo. Mira, que cousa bonita, Que ves? chulo, que bonito, Mira, a cremiña de queixo, Bueno, fixade vos nisto, por favor, Galicia. a cremiña de queixo, Que maravilla. o embeleso Sí, sí. e o chocolate. E ahora, vamos a botar por riba un pouquiño de azúcar moído, Moi ben, que isto sí que era cousa de Cunqueiro. Que lle botaba azúcar moído. o azúcar moído. Eso, entón, por ser un pouco fieles, Que vamos rico. botar e nos queda unha sobremesa diferente de pataca, Sí. Realmente é sorprendente ver que aí hai pataca. E Hai pataca. cortesía de Álvaro Cunqueiro. que, Bueno, como ti pois decías, vamos ver Torrelomes. o de Begoña e aproveitamos e pedimoslle a Socorro que se levante e que veña con nós a probar. Un aplauso para Socorro de Camelle. Ven por aquí. No, circúlame para adiante. Vamos ver. Pero mira que finura. Sí, mira que finura. Mira o de Begoña tamén, que finura, Ah, que bonito. Mira pa aí, Ese tamén está bonito, a verdade, ten un camiño. Ou non? Mira pa aí, que clase. Socorro. Sí. Que clase, que Pero clase. este para comer, aquela para postre, che. Claro, vente, Claro, anda, non o firmo. vente. Tira. Pero Tira, Socorro. Aí estás. Estás aí, ponte aquí. o peor é comelo tan quente. Estás preparada? Porque ti xa ten os dentes queimados, e ahora vou Queimeiros, queimar o seu, verdad? No, o dente non, teño o ceo da boca queimado. Veña, vai probando e vamos mientras tanto repartir cartiños. Begoña Vázquez, con que recheaches ti a pataca? Con queixo de Arzúa. Xamón. E xamón, pero Vale, bueno, botelle máis ben queixo de Arzúa. Sí, o Mira, mira, rechea é mira. máis ben de queixo. Queixo Bien, válenos, bien, non? Queixo válenos, queixo de Veña, pois, Arzúa. con que rechea Begoña as patacas? Con queixo de Arzúa. 664-483419, chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. E xa temos chamada, mira ti. Alba da Golada, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, cañotas. Como estás? Ben, vos. 50 euriños que poden ir para ti. Con que rechea Begoña as patacas? Con queixo de Arzúa. Moi ben, 50 euros que marchan para a Golada. Un bico moi grande, Alba, gracias por chamar. Vale, a vos, hasta loguiño. Hasta loguiño, chao. Chao. 50 euros é que repartimos. Os primeiros 50 non, pero este sí. Este tenedor xa vale pequín. Socorro, estás ben? Eu ton ben, pero non senten, estos a mí beben. Ah, pois Socorro, vai probando aí o de Xulio, Pronto, porque temos que darlle paso aos compañeros de Hora Galega. Bueno,
Bueno, para. Deixe eso aí. Vamos alá, deixe eso aí. Ai, mi madre xa mo quitou da boca. Socorro de Camelli. Quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Ai, mi madre, agora es que me poñen su... Ai, vos tens que dicirme un xa. Xa de xa. Porque este está criminal, aquel tamén. Ah, pois. 3, 2, 1... Xulio Mato! Non saltou a noticia, Xulio Mato. Bueno, señoras, señores, vémonos mañán con máis receitas no voltas co prato. Queden coa actualidade, queren coa galega na galega. Chao, ata mañá.